Ourensano de cuna y sentimiento y andorrano de adopción, Gonzalo Fernández está acostumbrado a moverse por las cimas del mundo. Ha coronado el Gasherbrum 2, todo un 8000, ha bajado kilómetros esquiando, ha tenido éxitos y también fracasos. Todo cabe en la mochila de un alpinista e himalayista que compartió sus vivencias en un foro en la región llamado Manaslu, Luces e Sombras no corazón do Himalaya, que tuvo lugar en el Centro Cultural Marcos Valcárcel. Intento sempre encarar estas expedicións con, ao final, con un pouco de humor. Intento tamén que a xente entenda un pouco a veces a diferencia. Cando miramos Instagram e vemos un tipo na cima do Everest, hai moitas formas de encarar o Himalaya, como todo na vida, e a nosa forma é un pouco máis pureta, entre comillas. Intentamos facer expedicións en autosuficiencia, un respeto un grandísimo á montaña. Eso que dicen que sempre está cheo de merda, no, nós, a verdad que todas as expedicións que fixen queda mellor a montaña de cando fomos. Bueno, e tamén pois, desmitificar un pouco o feito de que ao final, bueno, eu no meu caso subo montañas grandes, hai xente que me dice que buah, este ano baixamos esquiando, eres un héroe, buah, increíble, tal. Pa min un héroe é un médico que cura un cáncer, un oncólogo. Eu simplemente pois, bueno, divírtome facendo o que me gusta. Punto. Bueno, eu o que intentarei transmitir un pouco no vídeo, así que espero que vos guste. Gonzalo Fernández tiene esa expedición en el recuerdo. Ha hecho otras después con mejor fortuna y su espíritu aventurero le asegura muchas más en el futuro. Me vuelvo a campo base, me vuelvo a casa.